Bo día, neste luns de chuvia e vento, onte foi a Candeloria, din que cando pasa a Candeloria a metade do inverno vai fora, pero non sei como nos irá este ano. Bueno, son Agustín Fernández Paz e falo-vos desde o meu cuarto de traballo. Aquí é onde eu invento e escribo as miñas novelas. Agora estou peleando cunha que sairá dentro duns meses, unha que se vai chamar A viaxe de Gagarin. Ben, antes de nada, pois desexarvos un bon mes de febreiro a todas as alumnas e todos os alumnos, ao profesorado e a toda a comunidade educativa do Instituto da Pobra. O ano pasado, que ademais tiven a honra de participar, o ano pasado sei que houve unha actuación ou un programa importante aí que foi o de 21 días co galego, do cal tiven noticias todas favorables. E agora anuncianme que este ano vaise facer de novo e vaise facer con máis medios e con máis azos e de maneira que chega máis xente. Así que a min pareceme que se o ano pasado saiu ben, este ano pois aínda ten que sair mellor. E pídenme que vos diga algunhas palabras relacionadas, bueno, pois, coa nosa lingua e cos usos sociais dela. Entón, pois, a mí o que se me ocurre dicirvos, por non ser moi longo, é que, na miña opinión, o meirande problema que ten hoxe a lingua galega socialmente é a súa invisibilidade social. Din algúns libros, o galego, sendo maioritario, parece que non o é. É certo, canta xente que habitualmente fala galego ou fala con moita frecuencia, sobre todo na casa ou en confianza, cando sae fora, cando está no bar, cando está no médico, cando fala cun descoñecido, normalmente o que fai é ocultar o seu galego e pasar a expresarse en castelán. Este fenómeno é o que chamamos a invisibilidade da lingua. E, na miña opinión, a causa principal de que o galego non teña a presencia social que lle correspondería. A que se debe esa invisibilidade? Bueno, xa o sabedes, mesmo seguro que o teredes escoitado 20.000 veces. Débese fundamentalmente aos prexuizos. Tanto a lingua galega como a cultura galega veñen dunha etapa moi longa de desprezos e de prexuizos, e iso fai que o galego aínda hoxe estea connotado, e según para que cousas, pois, prefiramos ocultalo, non? Bueno, pois, sobre isto, a min pareceme que veñen moi ben os grandes discursos e os textos maravillosos que analicen isto, pero a min pareceme que, sin desprezar os grandes discursos, a min pareceme que para conseguir superar a invisibilidade da lingua, o que hai que facer é o máis sinxelo e elemental, que é utilizar a lingua. Utilizar a lingua en calquera momento, en calquera situación, de maneira que a utilicemos con normalidade plena, para comunicármonos nas cousas normais, cotiás que nos vamos atopando cada día, non? A mí pareceme que, en vez de dicir agora aquí as grandes palabras, pareceme que as grandes palabras xa as dixo hai algúns anos un conserxe da Universidade de Vigo, un conserxe que eu coñezo, agora hai tempo que non o vexo, non sei se o trasladaron, pero ese conserxe que era un home, é un home que fala sempre en galego, segue esa máxima de en Galicia en galego, porque sabe que aquí o entende todo o mundo, pois resulta que ese home, un día preguntáronlle: oye, ti por que falas sempre en galego? E contestou dunha maneira elemental. Dixo: eu falo galego porque son de aquí. Que a min pareceme a razón máis elemental de todas as que se poden dicir. Bueno, pois, na miña opinión, eu creo que o exemplo que está implícito nesa frase do conserxe da Universidade de Vigo é o que nos pode servir de guía de actuación para eses 21 días co galego. É dicir, usémolo
cos amigos e amigas, usémolo cando vayamos mercar algo, no médico, na cafetería, na discoteca, é dicir, que o galego sexa unha lingua de uso normal, que ninguén pide nada máis. Eu estou convencido de que vai ser unha experiencia interesantísima, espero que me dedes cumprida información de como se desenvolveu, e o único que me queda nesta mañá fría, Dios, esta mañá aquí en Vigo de chuvia e vento, que non sei como andaredes por aí, pero aquí mima. Bueno, só me queda decirvos que adiante, con todos os azos posibles, e que todo vos saia moi ben. Mais nada, bons días.